Falamos con ela hai unhas semanas e finalmente Celtia Outeiriño recibía o sábado o mestre Mateo o mellor documental polo seu Filmei paxaros voando. Decidín facer un filme que exploraba na biografía familiar persoal e quería buscar pois na figura do meu tío Antonio Outeiriño, un artesán textil galeguista ourensán que viviu intensamente nos anos 80. Entón eu me identificaba moito con el pois polo seu entusiasmo creativo, pola súa ideoloxía, porque pola súa maneira de vivir, que sempre foi unha persoa moi ceibe. En cambio, eu non quería como parecerme nada a miña nai, que pois representaba uns valores máis tradicionais, máis conservadores, e co que eu tiña unha relación un pouco difícil, non? Entón, o que ocorreu, e que se ve na película, é que eu, buscando o meu tío Antonio, atopeime ca miña nai Socorro, que ocupa un papel protagónico no filme. O filme amosa escenas cotiás cun fondo carácter íntimo no que o espectador convírtese en testemuña de como vai cambiando a relación de Celtia coa súa nai. Bueno, como se fixo a película, como ten un rexistro que é moi de cine diario, non, de filmar situacións domésticas ca miña nai, pois o dispositivo de rodaxe desas partes da película é moi pequeno, é a miña cámara, unha equipa de rodaxe moi pequena, e nada máis que estaba eu pois ca miña nai e cos meus familiares noutras situacións, non? Entón, iso facía que tampouco non sentir esa presión de isto será unha película que verá todo o mundo, porque nese momento só estaba filmando, logo xa decidiría eu que poñeríamos no filme e que non. Entón, nese sentido, pois, penso que a verdade e a naturalidade que reflexan esas esceas é por iso. Tras conquistar o público galego, Filmei paxaros voando recibía o recoñecemento da Academia. Con dirección de Celtia Outeiriño.